25 de maio, nesta xornada cúmprense 3 anos das últimas eleccións locais, 3 anos desa cita electoral que cambiou o goberno en numerosos concellos da provincia e tamén na Deputación. Nesta xornada, a presidenta e vicepresidente da Administración provincial fixeron balance destes anos de goberno e da súa coalición que definiron como forte e cun proxecto único. Nestes 3 anos de goberno, deste goberno de coalición, que é un goberno forte, un goberno unido, un goberno cun proxecto claro, que parte de un acordo inicial que fomos a través do traballo, do diálogo, do ensaio-error tamén, porque eso tamén acontece, pois conformando un grande proxecto. A presidenta da Deputación quixo sinalar o importante investimento que a Deputación leva realizando os concellos da provincia, cunha inversión de máis de 200 millóns de euros e cun reparto máis que equitativo, segundo Silva. Por lo tanto, máis recursos, máis dereitos para os concellos e un modelo totalmente diferente baseado na transparencia, no reparto equitativo, no equilibrio e no respeto os concellos de toda a provincia, de todos os gobernos que saíron desas eleccións de fai 3 anos. O vicepresidente da Deputación destacou pola súa banda que o programa realizado polo PSOE e o BNG foi un programa feito con cautela, mimo, ambicioso e realista. E, bueno, aseguro que o traballo que pasamos hasta xullo, non? Era maio, hasta xullo, preparando o programa, atando todo o que se podía facer un programa moi ambicioso, de modernización, cambio, actualización, equidade na Diputación, e por outro lado realista, claro, porque compoñer ali que íbamos a saltar o ceo, verdad, ou cousas así, non se sabe como, pois ao final pois xa sabemos o que xenera, frustración e xenera inacción e cousas peores, non? Contradicións e demais. E claro, había que facer un programa moi ambicioso, pero realista, de cousas que se podían facer. Para finalizar, a presidenta quixo enumerar algúns dos proxectos con máis éxito neste tempo de goberno, como son o Plan Revitaliza, a aposta pola mobilidade, reconverter os concellos en espazos para as persoas, iniciativas de formación e emprendemento, novas tecnoloxías, a aprobación do Plan Estratégico de Turismo e ter a igualdade como eixo fundamental en todas as políticas que se executan dende o Pazo Provincial.